A aprobación en Xunta de Goberno do proxecto de Cerqueira supón o inicio da construción da conserveira nuns terreos de máis de 35.000 metros cadrados no polígono de Té. O alcalde amosou a súa satisfacción ante este proxecto de futuro non só para Rianxo, sino para toda a comarca do Barbanza, que poderá estar en marcha ao longo do próximo ano, creando máis de 100 postos de traballo. A partir desa aprobación na Xunta de Goberno, traspasar os trámites ambientais, traspasar os trámites xurídicos, etc., pois está en vía libre para desenvolver unha actividade que vai traer máis dun cento de postos de traballo nunha primeira fase, nun primeiro momento, ao noso concello. Por lo tanto, parabenizarse porque é unha empresa moi importante que se instala no parque empresarial, que ven para desenvolver a súa actividade e que pois veremos que ao longo do ano vindeiro estará pois prácticamente desenvolvendo a súa actividade industrial no sector da conserva no noso parque empresarial. Aínda que se trata do proxecto industrial máis ambicioso dos últimos 50 anos en Rianxo, non é o único previsto nas instalacións do polígono a curto prazo. Xa está en marcha a adquisición de terreos por parte doutra empresa do sector alimentario ligada á elaboración de peixe. Non é o único proxecto, está en marcha tamén unha posible adquisición tamén de outro volume importante de metros cadrados, neste caso tamén do sector alimentario, ligado tamén ao sector do peixe, de elaboración de peixe, neste caso máis en fresco, e estamos, pois, a verdade, moi satisfeitos da marcha que leva o parque empresarial e, sobre todo, que se están achegando determinados proxectos de calado de enorme impacto no que ten que ver co emprego e no que ten tamén que ver co volume de negocio. Nos próximos días, a Xunta de Goberno local aprobará tamén a licenza para a instalación dunha empresa de logística e transportes que se asentará no polígono rianxeiro.